Mel de Galicia, produto galego de calidade. A rica e surtida flora galega serve como base pro mel de Galicia, produto galego de calidade. Brezos, ericas, castiñeiros, eucaliptos ou carballos son algunhas das moitas árbores e plantas silvestres nos que pecorean as nosas abellas. A súa elevada pureza permite a excepcional calidade do mel galego. As abellas son reguladoras da ecoloxía. O seu pastoreo de flor en flor as convirte en axentes activos da polinización e fecundación das plantas, traballo de moito valor. En ambientes con baixos índices de contaminación, como os montes e vales de Galicia, as abellas atópanse máis a gusto para facer o seu traballo. En Galicia, os tradicionais trobos e albarizas fixistas teñen dado paso dende hai tempo aos procedementos da apicultura moderna. Actualmente en Galicia, o mel prodúcese en colmeas mobilistas daltas. Este proceso enteiramente natural ten as meirandes garantías de hixiene e limpeza, máis en alterar o ritmo natural da produción do mel. Isto é, sen emprego de ningunha clase de tratamentos químicos nin alimentación artificial das abellas. Os 700 apicultores acollidos á denominación Mel de Galicia, produto galego de calidade, elaboran un produto protexido que conserva toda a pureza das nosas flores e a frescura e cheirume dos bosques, nos que só as incansables abellas son quen de chegar aos máis puros e agochados recunchos. O resultado é o mel de montaña de cor escuro e sabor marcado, ou o mel de val, máis claro e doce, pero de calidade semellante. Na época da colleita, o apicultor desopercula os panais para obter todo o mel almacenado no seu interior. Proceso que é case que un experimento placenteiro. A ledicia de contemplar o mel puro saindo das celillas a cachón. Lambeteiro. A continuación, o mel se extrae directamente por decantación ou por centrifugado, sen ningún tratamento que o altere. O envasado artesanal significa que o mel non foi sometido a procesos industriais ou artificiais, de xeito que mantén íntegras as súas propiedades. Esta é a razón de que o verdadeiro mel de Galicia sexa espeso e ás veces cristalice, a diferencia do mel pasteurizado, máis líquido e sen consistencia. A cristalización é o mellor síntoma da pureza do mel. Este envasado artesanal na zona de produción axústase á norma de calidade e permite ao mel conservar todas as súas propiedades naturais. Se producen así en Galicia máis de 750 toneladas de mel ao ano que se comercializan nos puntos de venta tradicionais. Actualmente son 52 marcas as envasadas por apicultores individuais, empresas ou cooperativas acollidos á denominación Mel de Galicia, produto galego de calidade. Este mel cumpre as características máis exixentes: humidade menor que 18,5%. Actividade diastásica superior a 15, hidroximetil furfural menos de 25 mg por kilo e un espectro polínico propio da zona de producción. A etiqueta Mel de Galicia protexe tanto o mel de calidade como o consumidor que demanda o mellor para a alimentación da súa familia. Os consumidores coñecen cada vez mellor o gran poder nutritivo do mel e saben do seu emprego diario na alimentación, proporcionando enerxías e azúcares simples que o corpo asimila facilmente, transformándoos en forza e vigor.
Por iso é o complemento nutritivo indispensable para nenos, deportistas, estudiantes ou persoas da terceira idade. As propiedades do mel na dietética, na medicina ou como produto cosmético fan que cada día teña unha máis forte presencia no mercado. Mais o consumidor debe exixir mel de calidade. A contraetiqueta Mel de Galicia, produto galego de calidade, certifica a procedencia do noso mel e é a verdadeira garantía das cousas ben feitas. Non o dubide. Pida Mel de Galicia, produto galego de calidade.